infraestructuras. Entonces, que nos quedaba? Nos quedaba bueno, unha perspectiva de que pasou no ano 2003-2004 cando se iniciou esta vía rápida, ¿no? E aquí temos a catro ponentes moi ben documentados. Esta tarde intentaremos condensar desde distintos ángulos. Tenemos a Elena Cabrejas, participaron na excavación do 2003-2004. Está Elena Cabrejas que é arqueóloga, digamos que ela porque se o recuperamos, se o reconquistamos, entronca, digamos, é como unha peza máxica que enlaza para estruturar toda a rede patrimonial que temos aquí, que podemos gestionar dun xeito increíble. Marisa, bueno, participou nas excavacións, por eso está aquí tamén, e van a ir por orden, creo que Elena, ¿no? Empezarás, sí, seguirá Roberto, Rafael e Marisa. Entonces, sin máis, dou paso, ¿no? Contido, de acordo. Boas tardes a todos. Gracias por vir hoxe aquí, bueno, e gracias sobre todo tamén á plataforma digital Alonso Castro de Montalegre por convidarnos a participar neste acto para poder dar a conocer os resultados da primeira fase de construción do corredor e sobre todo o rico patrimonio que ten o Morrazo, non? Eu, como Ana dixo, chamome Elena Cabrejas, son membro do Instituto de Ciencias do Patrimonio, INCIPI, un instituto de investigación do CSIC, que é, digamos que, o herdeiro do antigo Laboratorio de Arqueoloxía da Paisaxe, que no seu día fixo o control e seguimento da obra e a coordinación científica deste proxecto. Bueno, vou explicar un pouco o que foi a corrección do impacto arqueolóxico desa primeira fase de construción para contextualizar o que se fixo despois en Montalegre, do que falarán os meus compañeros. En principio vou ser un pouco aquí, cargar un pouco na explicación o tema do que é un programa de corrección. É un pouco dura esta parte, pero bueno, me parecía importante falar desto porque digamos que nesto basease a corrección de impacto. Cando se fai calquer tipo de proxecto, o primeiro que se elabora é un estudo de impacto, non? Para ver a afección que esa obra ten sobre os elementos do patrimonio cultural. En función deso, dese tipo do que se diagnostique, do tipo de impacto que se diagnostique, que pode ser severo, moderado, compatible, etc., se propoñen unha serie de medidas correctoras que poden ir desde medidas moi lixeiras, moi suaves, como pode ser simplemente o mellor controlar as obras que se fagan nese momento nun torno a determinado elemento, ou medidas xa moi drásticas como pode ser a propia excavación. Con estas medidas que os arqueólogos propoñen un estudo de impacto, as que despois se pasan a formar parte do estudio de impacto ambiental e as que se publican despois nunha declaración de impacto ambiental, que son medidas de obligado cumplimiento. Cando se fai este estudo, digamos que non se fai ca mesma incidencia en toda a banda de obra, o sea, a primeira zona afectada de maneira directa é a que se mira con máis detalle e despois hai unhas bandas xa a medida que nos alonxamos do proxecto de incidencia hasta os 200 metros e de mostraxe incluso hasta os 500 metros. Hai varias fases, como digo, a primeira que comentaba fai un momento, que é o estudo de impacto. Despois, a fase xa de proxecto de construcción do proxecto é o control e seguimento arqueolóxico. No control e seguimento arqueolóxico, o que se fai en primeira medida, ver que o trazado se ciñe o que foi avaliado previamente, e se hai modificacións, pois hai que propoñer novas medidas correctoras. Por outro lado,
verificar que se cumplen esas medidas correctoras que se propuxeron na declaración de impacto ambiental e, por outra banda, seguir os movementos de terra e, se se documentan novos elementos, pois haberá que propoñer novas medidas. Foi o caso, por exemplo, deste corredor, no que apareceron moitos xacementos novos dos que non se tiña constancia anteriormente, entonces hubo que propoñer medidas correctoras sobre a marcha para... moitas delas chegaron incluso a excavación de xacementos moi importantes, non? O contexto todos o coñecemos, trátase dun corredor que cruza toda a península do Morrazo, de casi 21 km de longitude, e con un ancho medio de uns 25 metros, e da que na zona de cruces e rotondas, obviamente, chegaba a ter dimensións enormes, de hasta casi 100 metros. E tiña, cara ao sur, un ramal a Cangas. Respecto a como se organizaba todo isto a nivel, digamos que, estratégico, pois, por un lado, como dicía antes, na fase de proxecto hai, digamos que, onde se realiza o proceso de avaliación de impacto ambiental, e despois xa na fase de obra, que na que estamos falando agora, temos, por un lado, que aplicar, como dicía, a declaración de impacto ambiental, as medidas da declaración de impacto ambiental. Neste caso había un promotor, ou sigue habendo, non? A COTOC, non se día. A COTOC, por un lado, encargábase da execución da obra e tamén tiña, a súa vez, contratado unha asistencia técnica arqueolóxica. Por outro lado, tiñamos a Dirección Xeral de Patrimonio Cultural, que a súa vez estaba non só velando porque se cumpliran as medidas correctoras, sino tamén, cada vez que pode aparecer un elemento novo, son os que se encargan de, en función dos informes dos arqueólogos, establecer as cautelas e dicir que tipo de actuación efectivamente hai que executar aí, non? E levantar as cautelas no seu momento cando consideren que xa está esgotado e que pode continuar a obra. Neste caso había 4 empresas constructoras implicadas. A obra estaba subdividida en 4 tramos e tiñamos unha UTE en cada un dos tramos, o cal supón complicacións tamén para o control e seguimento arqueolóxico, porque tiñamos 4 frentes de obra abertos simultaneamente, o cal ás veces é complexo de atender tamén. E, finalmente, teñamos a dirección científica e a coordinación xeral do proxecto, que estaba en mans do Laboratorio de Arqueoloxía da Paisaxe, o que hoxe é o INCIPIT, a que eu pertenzo, do Instituto do CSIC, que se encargaba, por un lado, do seguimento da obra, como vos dicía, por outro lado, de executar actuacións especiais en xacementos, digamos, dos que só se tiña constancia de pequena aparición de algún material, sin demasiada relevancia, non? No entorno do mellor de algún elemento singular, unha pedra, por exemplo, aquí había varios bolos, non recordo os nomes agora, pero de sitios singulares. E finalmente houve xa desde o principio a premisa de que había que facer unha serie de excavacións arqueolóxicas en sitios que inevitablemente iban a ser alterados polas obras. Un deles era o Castro de Montalegre, porque pola construción do túnel non quedaba máis remedio que excavar na zona dos emboquilles. Bueno, en fases previas hubo a intención de ver posibles variacións do trazado, de desplazalo cara ao norte e demais. O que pasa é que finalmente decidiuse que era inviable e que tiña que pasar por ali inevitablemente. Entón, non quedaba máis remedio que aplicar as medidas máis drásticas que eran a excavación. Neste caso, houve excavacións que fixemos nós, o mesmo grupo da Dirección Científica do Seguimento, pero houve outras que estiveron en mans de outras empresas de arqueoloxía, ainda que sempre baixo a Dirección Científica do Laboratorio de Arqueoloxía, o XENCIX. Como vos dicía, foron feitas actuacións en un montón de xacementos e apareceron algúns de carácter moi singular, como foi o de Montenegro, que está aquí en Moaña, o de, Montenegro, sí. Neste sitio, o que se documentou foi un asentamento da época neolítica con un gran recinto circular, incluso que tiña, en parte estaba rodeado por un anel de grandes pedras, e con moito material, con moita,
digamos que moitos paralelos coa construción dos túmulos. Era, en realidade, tratábase dun espacio ritual. Sí, e, bueno, foi un xacemento moi importante porque teña unha relevancia especial a nivel científico, non? Outro dos xacementos así singulares tamén foi o de Monte dos Remedios. Inicialmente nesta zona esperábase atopar, isto digamos que era no ramal de Cangas, atravesábase unha das faldas do Castro dos Remedios e esperábase atopar algún xacemento vinculado ou ben co Castro ou ben con etapas xa máis recentes, sobre todo de época medieval, porque había materiais medievais en superficie, e finalmente apareceu tamén un xacemento do Neolítico final, tamén moi importante, varios fondos de cabañas, buratos de postes e material moi interesante. Son simplemente algúns exemplos, xacementos importantes houve moitos neste caso. E como vos digo, do que vimos a falar hoxe aquí, precisamente do Castro de Montalegre, hubo que facer unha serie de sondaxes e excavación en área nos emboquilles do túnel, non? Isto xa na fase final, despois das excavacións, cando se empezou xa a abrir e a destruir a parte xa excavada. No Castro de Montalegre, o equipo de seguimento, ademais de facer estes controls iniciales, como vos dicía, do replanteo para ver se axustaba ao proxectado e da fase final, despois das excavacións, tamén se fixo un estudo dos outros elementos singulares que había no Castro, que eran os petroglifos. Sabíamos que había referencia a moitos grabados, xa por Losada Diéguez, e que Antonio de la Peña, xa no ano 81, documentara alo menos 5 rochas que son grabados. Nos fixemos unha prospección e atopamos 20 rochas con grabados. Bueno, realmente atopamos máis, o que pasa que moitas non as consideramos petroglifos porque pensamos que máis ben son grabados nas rochas con un carácter constructivo ou funcional, ou mellor para un rebaixe para meter unha viga ou facer unha canaleta de desaugue ou unha pía tipo muiño ou cousas dese estilo. Pero os que sí considerábamos petroglifos foron estos 20 que vedes aquí en vermello, que agrupamos a nivel de rexistro en 12 grupos. Estos son algúns exemplos de algunhas imaxes dos máis singulares. Bueno, o máis famoso é este que está na esquina superior dereita, que é o que é coñecido como degolladero, non? Ten máis de 115, aproximadamente 115 couviñas, máis de 100 couviñas agrupadas, ademais, curiosamente, cunha distribución ordenada en, alo menos, 3 grupos de 18 couviñas cada un, rodeados circundados por un surco que nun dos casos, nun dos grupos, chega a rodealo completamente. Estes dous bolos grandes xa foran documentados por Losada e estaban no catálogo de Antonio de la Peña e, bueno, máis ou menos se vos facedes unha idea de todo o que hai. E tamén moi curioso ese da parte de abaixo, que son como dous... Bueno, aí hai varios rebaixes, ata 8 rebaixes, pero despois hai un surco grande, en realidad son dous, de 70-80 centímetros, e rematan en dúas aberturas. Dá a sensación de ser como unha especie de serpe ou algo así, non? E é singular por eso, porque é diferente a todo o resto dos motivos que hai no Castro. En principio, ningún destes petroglifos foi alterado, porque, bueno, como vedes aí, que se ve en vermello, non? Esos son a zona que foi afectada, non? Os emboquilles do túnel. E todo isto, como se distribuía por todo o longo da estribación, pois non se alterou. Non sei agora na segunda fase. Nos, ademais de registrar o patrimonio material, tanto o patrimonio arqueolóxico como histórico e etnográfico, tamén recollemos o patrimonio inmaterial, as lendas. Neste caso, tiñamos a sorte de contar co estudo que fixo no seu día a Agrupación Cultural Nos, sobre lendas de Moaña, e había unha moi curiosa sobre o Castro de Montalegre e como estaba unido a través dun túnel co outro lado, con Rande e tal. E foi curioso que
pois, mentre estábamos traballando na zona, pois topamos esta canaleta e tal, que non é máis reciente, non é da época do Castro, pero que nos conducía, traía auga de arriba, como non sabíamos moi ben onde. Fomos seguindo o curso da auga e empezamos a meternos por unha brecha no monte, acabamos chegando a unha fenda que remataba nunha pequena cascada, que parece destas das películas, non? Que cae como unha cortina e tapa o que está detrás, e derivaba nun túnel. Seguramente este foi o túnel que dou lugar á lenda que despois recolleron anos máis tarde. Resultados do controle e seguimento? Bueno, pois catalogáronse 55 xacementos, 18 deles novos, non se descoñecían hasta o momento. 17 estaban en plena traza, o cal estaban condenados a desaparición, e 44 na banda dos 200 metros. 32 elementos históricos etnográficos, 60 conxuntos de materiais dispersos, que non levaron a documentación de ningún xacemento finalmente. E realizáronse 18 actuacións especiais, como dicía antes. Esta é a distribución de todos estes elementos, só os arqueolóxicos, aquí non aparecen os históricos etnográficos, só os arqueolóxicos ao longo do trazado. Chama a atención a grande cantidade de xacementos que hai na península do Morrazo, a grande variedade e diversidade funcional que teñen estes xacementos, hai desde enterramentos ata lugares habitacionais, e sobre todo tamén o amplo abano cronolóxico que abarcan, porque temos xacementos, salvo do Paleolítico, de todos os momentos históricos. Despois de facer a obra, pois decidimos non deixalo aí, e ademais a agrupación cultural nos tivo moito interés en que polo menos se divulgaran como contraprestación os resultados das intervencións, non? Entón, fíxose en Moaña unha exposición de pósters en un ciclo de conferencias. Este era o folleto informativo. Esta foi a exposición de pósters que se fixo no local Caixa Nova, me parece que, non? Estas son algúns exemplos das conferencias. Esta, por exemplo, era non sei, a xefa de servicio da Dirección Xeral de Arqueoloxía, da Dirección Xeral de Patrimonio Cultural. Esta directora Elena Limas, directora de excavación de O Regueiriño. Pablo Vázquez Liz, director da excavación de Besa de Abaixo os Torradoiros. E este me parece que é Andrés Bonilla, director da excavación dos Remedios. Tamén se fixo unha exposición de encangas, leváronse materiais orixinais, que se solicitaron ao museo, a exposición dos pósters tamén, había algunhas pezas restituídas xa, reintegradas, como os fragmentos dese cacharro que apareceu en Regueiriño. E, finalmente, pois a publicación de un volume recollendo tanto o traballo de seguimento como todas estas actuacións especiais, dos que tedes aí algúns exemplos de regalo. E, bueno, este é un pouco o contexto da obra. Gracias. Bueno, boas tardes. Bueno, antes de empezar a falarvos das excavacións, dos traballos de excavación que fixemos hai 14 anos, explicarvos un pouco que, bueno, non, cando falaba con Ángela e falaba con Ana, que decía que por motivos de traballo agora non podía dedicarle tempo a preparar nada novo e que tiña que vir, a miña condición para vir era que traía a presentación que fixemos no ano 2004, non, 5, creo que foi, bueno, cando ao finalizar os traballos fixemos unha publicación que publicou a editorial Xosé Soutos, que, bueno, recollimos unha síntese de todos os traballos. O día que fixemos a presentación do libro, pois era esta presentación que usei, e decirvos que é a que teño que usar, porque non me podía dedicar tempo para facer. Bueno, se pola mañán ainda revisando así a presentación por riba, tiven que coller o libro e ler cousas, porque xa había cousas que se olvidara. Entón, bueno, vai a ser unha cousa así un pouco daquela maneira, improvisada. Si ao longo da presentación queredes, durante a presentación, cousas que non entendedes ou algo, me preguntades, que isto vai, eu entendo máis como unha cousa así informal. Vale, por eso, bueno, aquí vedes os logos estos, que son do laboratorio do que falaba antes Elena, que ahora xa ten outro nome, pero bueno,
estivemos facendo así 4 diapositivas novas Rafa Manseu hoxe. Nada, nese sentido pedido disculpas, pero non podíamos arrancarle máis. Bueno, o primeiro que, bueno, está un pouco de cuestión que ponía Elena antes, o primeiro que nos chamaba así bastante atención era o emplazamento que ten o xacemento na ría de Vigo, non? Xa vedes que está no punto máis estreito, bueno, está no punto máis estreito da ría, nun esporón que sae así directo cara ao mar, nunha dirección así norte-sur. Sae, bueno, como ven aquí, sae do centro central da serra, e ten un ámbito de visibilidade bastante espectacular. Esta cousa blanca que vedes, bueno, está feito con ordenador, con programas de GIS, a partir de aquí, o que se vería desde o punto máis alto do castro. Este sería o ámbito del dominio visual. Como vedes, controlan perfectamente toda a entrada da ría, que eso xa vai un pouco indicando as conclusións a que chegamos nós, non? Da importancia do xacemento dentro deste contexto. Bueno, o que ten non é o castro así típico que se poden coñecer outros exemplos en Galicia, ten unha forma moi alongada e moi estreito, está completamente coberto de arbolado, o que dificulta moito identificar as formas típicas deste tipo de xacementos, que son as defensas, parapetos de terra, fosos, e eso é máis complicado de ver, non? Este é un modelo 3D que fixeron os compañeros bueno, no 2004, xa vedes que non se aprecia así nada especialmente chamativo, non? Bueno, cando vimos a excavar, eu recordo que, bueno, como decía Elena, estaba nun primeiro momento, xa estaba identificado o xacemento, e o primeiro que se propuxeron foron as sondaxes valorativas, porque a situación do túnel estaba en ladeira, circulaba o rumor entre a xente da obra que non iban a salir gran cousa, que entón cunha sondaxe chegaba. Eu recordo, sempre conto a mesma anécdota, porque estaba así nas sondaxes, chegamos á ladeira montamos a primeira cuadrícula para excavar, unha compañera que non está aquí, Vicky, colle o sacho, e vamos a empezar a levantar a terra. Da primeira sachada así, o primeiro que sae é unha moneda romana de bronce. Bueno, pues sí que non vai salir nada. E iso que estábamos así, porque na ladeira sí que é certo que era un entorno máis complicado de traballo. Pero bueno, o primeiro golpe que dimos, saiu a moneda de bronce, unha moneda máis conservada, espectacular. Pero logo, espectacular. Pero bueno, nada, cando chegamos, a pesar de que íbamos a unha zona en principio que era marxinal do xacemento, bueno, xa se tiña traballado nos anos 25 e 26, los Ada Dieguez fixeron as excavacións, publicara os resultados, bueno, tiña dúas publicacións, unha era póstuma, do 43 e outra do 27, non? Bueno, estos son algunhas dos materiais que recuperar, son unhas fotos de arquivo do Museo de Pontevedra que fóramos a validar despois e tal. Esta de aquí, isto que era unha lareira que estaba asociada a unha cabana. Bueno, nesta planimetría de aquí recollemos unhas cabanas que estaban, cando recorrimos o xacemento, estaban ao aire libre, chegamos á conclusión de que eran as que no seu momento de excavar a losada. Bueno, despois vimos que houve máis traballos dos que non de todos quedou constancia, non? De feito, cando estamos, o que os comentaba, cando fomos a vaciar o fondo documental do Museo de Pontevedra, pois estábamos un compañero noso, Xuxo Allán e máis eu, e de repente atopamos unhas notas manuscritas que eran de Sebastián González de García Paz, que aparecían a documentación dun pequeno diario de campo no que había unhas indicacións de uns traballos arqueolóxicos feitos nos anos 30, bueno, está aí indicado, por Mergelina, do que non se tiña coñecemento ningún, non había publicación nin nada, estaban as notas de campo, diario, e, bueno, sacáramos algo, bueno, feito está na publicación, algunha imaxe escaneada das notas esas, estaba bastante interesante, tiña un dibuixo dunha cibela. Bueno, desto que decíamos que parecía que só houbera dous, pero bueno, ao final vimos que
máis xente pasou por aí, non quedou constancia de todo, non? Bueno, despois se fixeran pequenos traballos así de carácter máis puntual, como o que fixo nos anos 70 Vázquez Varela, que ele tiña un proxecto en marcha sobre estudios dos concheiros, dos yacementos, entón fixera unha pequena sondaxe e xa identificara, eso, presencia de materiais de lapas, de silón, caramuxo, ostra, publicara os resultados no ano 77. Despois, por exemplo, tamén atopamos unha referencia do achado destes dous anéis de bronce, destes machados de bronce, que estaban publicados por Monteagudo. Hai un traballo posterior de outros investigadores que falan dunhas análisis que se van a facer non sei que, pero, bueno, os machados estaban desaparecidos. A publicación, o xeito de investigación iba a ter unha publicación que tampouco acabou no prelo, vamos. Bueno, como vos decía, este é unha sección de como era a zona de traballo do Castro. Esta zona sombreada era a zona da afección, o que iba a desmontar a obra, e era a nosa zona de traballo. Como vedes, esta é a ladeira este, é moito máis empinada, e aquí xa hai un pequeno relanzo así que, bueno, permitía intuir unha superficie un poquinho máis cha que alentaba, nos permitía ter esperanzas, non? Bueno, nada, fixemos as sondaxes valorativas, non recordo, non sei canto tempo estivemos, eu creo, non sei chamos. No, pero nas sondaxes eu creo que estivemos un mes, xa vimos que había indicios suficientes, xa a Dirección Xeral mandou parar e xa nos dixeron que tiñamos que facer unha excavación en área. A excavación en área, bueno, tedes aquí as dúas superficies de intervención que fixemos. Esta é a ladeira oeste, esta é a ladeira este. Son 232 metros na oeste, que son enganosos, porque é unha medida, cando facemos as cuadrículas para traballar, esa medida está en plano, pero cando traballas en pendiente, en realidad é máis superficie, non? Bueno, 248 na ladeira oeste, non? Bueno, vamos a empezar a falar da ladeira oeste, que era a que vos decía, que tiña este pequeno relanzo. Unha vez que se quitou a vegetación, pois xa se veía que era unha superficie, non era moi ancha, pero bueno, que era xa, que, bueno, apuntaba, non? Apuntaba a maneiras. Bueno, rematados os traballos, basicamente, de unha maneira sintética, identificamos dous momentos principais de uso, non? O sea, un primeiro momento, o momento máis antigo, o momento máis antigo, que sería polos materiais, que logo vamos a ver con Rafa, sería do século II a I antes de Cristo, nos que as cabanas deste momento son as que levan esta orientación. Levan unha orientación norte-sur, o sea, sería o que está coa letra D, coa letra C, que, bueno, está daqui, pero está apenas a podemos escalar, non? Bueno, despois máis cousas soltas. É un momento posterior que volven a utilizar ese espacio, construen por encima ou desmantelan as cabanas deste período anterior e fan outras novas, e son esta cabana, bueno, basicamente a A e a B, non? Que xa son do século I, dos inicios da romanización daqui do noroeste, bueno, teñen unha orientación este-oeste, non? E ademais destos dous momentos, que por decirlo de alguma maneira son os momentos mellor documentados porque temos máis estruturas e materiais asociados a elas, atopamos tamén materiais máis antigos do que sería a primeira idade do ferro, que nos levarían ata o século VIII. O que pasa é que saían xa nos niveis basais, entre as fendas da rocha, o que nos indica que, o sea, non os atopamos asociados a ninguna estrutura, ninguna cabana, nin nada, pero sí que nos indica que houve unha ocupación máis antiga, pero que con estas reocupaciones constantes, pues probablemente desmantelaron esas estruturas para ir
reutilizando o espazo, non? E despois tamén, bueno, topamos como unha localización, en principio parece que puntual, un tesorillo de monedas que logo vemos onde apareceu. Entón, bueno, o que decimos no último párrafo, poderíamos falar entón dunha ocupación prerromana e unha segunda ocupación nos inicios da romanización. Ahora vamos a facer así unha vista sobre as principais estruturas. Estas serían, estas primeiras cabanas que aparecen, son as que están relacionadas co momento do século II a I. Bueno, atopamos, por exemplo, esta de aquí, esta, que era unha cabana así de planta ovalada, que tiña, aquí non se aprecia moi ben, pero tiña adosada cara ao norte, unha estancia semicircular adosada, non? Eso que vedes aquí amarillo, esta parte de aquí son os restos dun pavimento, o sea, que sería un suelo que preparan eles, sobre o que están vivindo, e apareceu, bueno, os restos dunha lareira que, bueno, tiña así como peculiaridade, tiña como uns círculos gravados, unha lareira de barro, cos restos, bueno, aparecen unhas pedras fincadas, o que pasa estaba moi deteriorada. A verdade é que nesta zona a posición topográfica do sitio era complicada. Bueno, por tema de derrumbes e tal, estaba bastante alterado, non? Salvo unha das cabanas, que era que estaba mellor conservada, porque estaba un pouco máis recollida. Esta, por exemplo, estaba xusto no punto, bueno, porque esta parte de aquí, que está marcada coa letra I, esta línea discontinua se correspondería coa construcción da terraza. Eles levantan unha terraza, o sea, un muro de pedra, rechean de terra e construen encima. Entón, este era o límite. Pero claro, desa terraza apenas se conservaba nada, porque estaba nunha posición moi inclinada e foi toda da leira abaixo, non? Entón, esta cabana estaba sobre esta terraza tamén, estaba, pois, quedaba pouca apenas acimentación, precisamente por eso, porque parte da súa estrutura foi para baixo. Aquí temos outra, que esta de aquí, a que está coa letra C, que esta ten unha peculiaridade, que esta non era unha cabaña exenta, sino que estaba construída contra o propio muro da terraza. Aproveitaron o muro, a cara interna do muro da terraza, e fixeron a construcción, o sea, só fixeron, bueno, dous lados, non? Bueno, así como na outra cabana na ovalada esta, pois documentamos material típico ao redor da lareira, de material de cociña, con restos de peluche e tal. E na estancia que estaba adosada, esta que parecía unha estancia semicircular pequeniña, de máis ao norte, había como material de almacenarse, que nos permitía como diferenciar os espazos, non? Un máis de vivenda e outro de almacén. En esta que temos aquí, pois aparecían máis materiais tamén como de almacén. Parecía que non estaba destinado a vivenda, apareceran restos de unha pequena lareira e restos como de actividades tamén máis de algo relacionado co almacenaxe que coa habitación, non? Bueno, isto é unha sección que fixemos da terraza. Se vos fixades máis ou menos procuramos que coincidise coa fotografía. Entón, na parte alta onde pon afloramento son os penedos estos de aí, na parte esta do relanzo era onde estaba todo construído. Aí vemos na parte de abaixo aterrazado, o muro interior en ese reducido espazo, porque é moi pouquiño, pois claro, estaba densamente ocupado ao longo de moitos séculos. Esta fotografía que vedes aquí é a cimentación, sobre todo estas pedras de aquí, esa parte de aí, é a base do muro da terraza, o que construen primeiro, para despois facer as cabanas encima. Pero esta, xa vos digo, isto era prácticamente a cimentación o que atopamos, estaba todo rumbado, todo. Bueno, entón, así a modo de conclusión deste primeiro momento, se pode falar dun único espacio doméstico con un único nivel de ocupación, ¿no? Que estaría entre o século II e o século I. No espacio exterior das cabanas, este pouquiño espazo que queda, estas zonas que están fora das cabanas, identificamos pequenas áreas de actividade no exterior. Por exemplo, no que está marcado así na zona de fabricación de artefactos líticos, atopamos restos de estar tallando algún tipo de pedra e quedaran as lascas, as esquirlas do proceso de fabricación.
Na zona 1 atopáramos os restos dunha lareira, se ve que fixeron unha lareira no exterior, estiveron cocinando porque había restos de osos e restos de landras, sí, efectivamente, restos de landras. Bueno, na zona 3, que era un espacio bastante complexo que tiña os afloramentos así moi pegados e quedaba un espacio reducido, parece, polos indicios, que topamos unha pequena zona tamén de traballo, pero máis relacionado ao mellor coa fabricación de cerámica ou elaboración de algún cacharro. E as dúas construcións máis claras identificadas, pois unha era o que falábamos antes, a da parte de arriba era habitacional, a ovalada, co espacio de almacén máis a norte, e despois a outra, esta tamén é unha zona de actividade artesanal. Atopáramos, isto non o recordaba, atopáramos fusaiolas, indicaban a mellor algunha actividade tipo textil, lentear ou algo. Bueno, despois aquí o que falábamos era que esta estrutura de aquí, que ten esta zona así sombreada, pois é unha reconstrucción hipotética destos restos dunha cabana que estaba desmantelada por unha posterior e que a mellor podería ter sido un hórreo desta fase de ocupación. E agora xa vamos coa ocupación posterior ao século I despois de Cristo, xa con o que decíamos cos inicios da romanización. Esta é, de feito, esta cabana de aquí, esta é a mellor conservada de todo o espazo este. Os muros eran moito máis anchos, tiñan unha factura moito máis elaborada, mellor traballada. Aquí, bueno, había no interior, no espacio interior, claro, normal nestos casos é que atopes gran cantidad de pedras, dos derrumbes das paredes, había moitísima pedra, pero a principal diferencia coas do momento anterior era que no medio do derrumbe este de pedras o que había era moita tégula e moito índice, o sea, xa indicaba outro tipo de cubrición. Se no período anterior probablemente fose con ramas e ervas, aquí se utilizaban o material típico romano, non? Como vos decíamos, esta é unha das cabanas mellor documentadas. Atopamos toda esta cousa que está aquí sombreada en gris clariño, son os restos dun pavimento, non era tampouco especialmente potente, estaba bastante demoronado, porque isto que vedes aquí, bueno, é o resto, eso que está señalado coa frecha, é o resto dun tocón dunha sobreira, que naceu xusto en riba da lareira da cabana, e desfixo todo, claro, ademais coa mala sorte de que xusto no medio das raíces da lareira era onde atopamos o tesouriño de moedas acolchado. Pero claro, a sobreira desfixo, a forma que o burato que pudese ter a estrutura esa e todo, e a lareira desmontou en parte, non? Pero bueno, atopamos varias cousas significativas. Eran dúas lareiras, eran unha contra outra, así enfrontadas. Atopamos restos de cinza dentro, un morteiro de pedra, bueno, este de aquí abaixo, se chego, este, que é un morteiro espectacular, era unha peza, non sei se estaba desvós cando baixamos, bueno, fixemos un número para baixalo por la ladeira, con a carretilla que ao final teníamos que ir a carretilla, porque un pez todo ali. Bueno, foi espectacular. O tema de prevención de riscos, daquela non o vino, porque senón... Bueno, é unha peza, xa vedes aí, estos son 30 centímetros, unha peza impresionante. Estaba así chantada cando sacamos mostras, pero bueno, ao final a verdade é que as análisis que se fixeron non proporcionaron nada interesante. Era un morteiro que estaba no medio do espazo este que escavamos, era claramente unha cociña, era unha estancia de outra construción maior, era unha das habitacións, pero coa mala sorte de que estábamos xusto no límite. A construción continuaba cara fora, e nós só podíamos mirar para ela. Bueno, aquí tedes o dibuixo da lareira, o dibuixo da fotografía dunha das lareiras, a outra estaba do outro lado, debaixo da sobreira. Tamén atopamos así os restos dun lousado pequeno que parece que podería ser
como algo para ter unha zona de apoio para cando están cociñando e tal. Bueno, como curiosidade, que todo, unha vez que levantamos este pavimento, o que había eran montones de recheos de distinto tipo de pedras de terra, porque había unhos rebaixes bastante potentes xusto debaixo da cabana, que era algo relacionado co momento de ocupación anterior, pero que estaba todo desmontado e non había nada de interés. Non? Xa, cando construíron isto, se ve que desmontaron parte do outro. En esta foto de aquí, que non se aprecia moi ben, aquí, onde pon a entrada, era no lateral este perfil que vedes aquí, que creo que está na foto seguinte, efectivamente, este perfil que vedes aquí era o límite da nosa excavación. E aquí, estas dúas liñas amarillas, esta e outra que viña por abaixo, eran dous pavimentos, o sea, dous suelos de ocupación, pero espectaculares. Un tiña, non sei, era así, este espesor, durísimo, e só podíamos limpiar unha esquina, que quedaba xusto todo fora. Non podíamos, eso non estaba afectado pola obra, bueno, de feito, xa eu escavara pouco demais do afectado pola obra, aproveitando que non estaba, botamos un poquinho máis para lá, pero xa tampouco podíamos. Sí, bueno, hai confianza. Bueno, estas son as moedas do tesoriño que atopamos, me parece que foran 25 moedas, unha cousa así. O que pasa é que apenas foi que estaban todas descolocadas polo tema da raíz da familia. Bueno, esta era outra estrutura, sería esta que está aquí, era outra estrutura deste mesmo momento, pero lle pasaba o mesmo que as outras. Estaba moi contra o aterrazado, prácticamente atopamos o nivel de cimentación da estrutura, non estaba todo moi desmantelado. Este recheo que vedes aquí era un recheo, botaron pedras para poder encher unha superficie e habilitarla plana, eso é un recheo de todo, era a cimentación, todo o que atopamos. Estaba dividida en dous espazos, tiña este outro pequeno espazo aquí, bueno, no interior atopamos basicamente material de almacenaxe. Había moita ánfora, en recipientes grandes, o que nos indicaba máis ben, parecía que era un espazo tipo almacén que tiñan o mellor ao lado da cabana ou que sexa. Entón, bueno, nada, o que vemos aquí é que xa teñen cambian o percorrido circulatorio que había antes, que era en sentido norte-sur, agora eles construen noutro sentido, reocupan o mesmo espazo, amortizan espazos en ruínas e construen, por exemplo, como esta parte de aquí, que agora se ve mellor, esta parte de aquí, isto era unha cabana probablemente circular, era que veíamos antes que estaba construída, sobre a que desmontan parte dela e construen por riba, non? E, bueno, nada, era o que vos decía que está aí, o da cociña e o do almacén. Bueno, nada, isto era un boquillo máis ou menos así de unha maneira resumida, e despois fomos a outra ladeira. A outra ladeira, como vos decía, era moito máis complicada de traballar polo desnivel que había. Aí non había unha superficie xa ni nada, e xa, bueno, isto facía imposible que houvese calquera nivel, o sea, estrutura de habitación, non? Pero sí que aí o que identificamos non foi nada de construcións, pero sí que identificamos como áreas de traballo asociadas, non, ao que sería a vida cotidiana no Castro, non? Bueno, como pon aí, a maior parte da superficie estaba ocupada por derrubos, porque, claro, as pedras de todas as construcións que había foron ladera abaixo, pero atopamos o concheiro, non? Bueno, ademais do concheiro, unha vez rematado de vaciar toda a superficie do concheiro, atopamos indicios, había mostras de actividade de canteiría, o sea, se veían as rochas plenamente cortadas, perfectamente cortadas, o sea, que estiveron extraindo pedra, probablemente para construir as casas de arriba, non? Bueno, isto que vos decía, este dibuixo de aquí gris era todas as pedras, as dúas cores son porque unhas eran bloques máis grandes, outros máis pequenos, como vedes toda a superficie de traballo estaba completamente cuberta.
E despois xa, unha vez levantados estes derrubos, xa empezaron a aparecer as primeiras cunchas, non? Xa vedes que estaban, bueno, dentro da superficie, eran nunha esquiniña, esta é a foto, dun primeiro nivel que salían as cunchas mesturadas con terra. Pero xa unha vez que as levantamos, xa eran só cunchas, e, bueno, isto era un espectáculo. Era un espectáculo, coller os materiais así, os colleres como se estiveras no supermercado, e vas sacando así, entre as cunchas, sacando material, bueno. Aquí tedes unha foto, hai aquí unhas ánforas, o cuello da ánfora con sasas, bueno, foi espectacular. Os materiais aquí, bueno, logo as vai ensinar Rafa, pero é unha cousa. E, bueno, como curiosidade, o que documentamos tamén isto que se ve aquí, que é un muro de unha fábrica malísima, eran prácticamente 4 pedras así, colocadas unha enriba de outra, pero que tiña a función de frenar o concheiro. O sea, non sabemos moi ben cal era a intención que tiña, o sea, sí, a intención era frenalo, pero non sabemos por qué, non sei se sería porque a mellor na parte de máis abaixo estaban extraendo pedra ou facendo outro tipo de traballo, e o que facían era paralo. É un pouco extraño, porque en principio estes concheiros, no momento que estaban indo aí, tiñan que desprender un olor horroroso, e había cabanas pegadas, non? E pecheiraban os xepeiros, sí, cando os cabamos. E despois, unha vez xa vaciado todo, o que atopamos esta, bueno, que se ve que baixaría esta liña que baixa daqui, baixaba directamente desde unhas das cabanas que escavara a losada, que estaban arriba, en concreto a que se veía a foto da lareira, eran como unhas calmes, que probablemente sería para evacuar a auga, ladera abaixo. Bueno, como vos decía, o do concheiro era espectacular. Os restos que atopamos, bueno, pois había de todo, dando vacún, ovicaprino, porcino, atopamos 2 cans, bueno, porque isto despois nosotros íbamos facendo, mentre íbamos excavando, íbamos tomando muestras, o sea, collíamos cousas puntuais, despois facíamos como unhas columnas de mostras, as sacábamos, e despois houve xente que estivo traballando con identificando as especies, non? Atopamos tamén restos de cervo, unha ave silvestre mariña que era un albatros, me parece, non? Era un albatros. E despois tamén atopamos restos de peixes, aquí só pouxemos a dourada porque, bueno, os restos de peixes son máis difíciles de identificar porque teñen que facer unha criba das mostras, son ao mellor as espiñas, e, bueno, no momento que estábamos se identificara a dourada, eu creo que Maragota me suena, pero aquí, bueno, non sei por que puxemos só a dourada. E despois, en canto aos mariscos, pois había meixa, navalla, longueirón, mesilón, lapas, vígaros, ostras. Bueno, a verdade é que eu lembro as ameixas que había pezas así, o sea, nunha lonxa non as sacas por 60 euros nin de broma, non? Así. Eran espectaculares. Bueno, tamén vígaros, bueno, de todo. Estas pezas que temos aquí na dereita foron pezas que atopamos na excavación, estas de aquí, que son pesas de rede. Se vos fixades, son pedras, teñen estas muescas aos lados, son os que poñían a rede para que cando lanzan, e despois dos anzós, que son de bronce, que aquí a cousa que tivo de especial todos os materiais metálicos que salían no concheiro é que a cal que proporcionaron as cunchas lle quitou a acidez ao solo. O solo daqui de Galicia é moi ácido, entón os osos e os metais os comen, os desfai. De feito, estás escavas noutros sitios e atopas así trociños moi pequenos, desfigurados, pero aquí a cal lle quitou a acidez, entón había pezas, vamos, que estaban para usar. Entón, bueno, así a modo de conclusión da ladeira leste, bueno, pues eso, identificamos a labor de canteiría, que, bueno, que é algo moi normal nos castros, ten que conseguir pedra para fazer todas as construccións, abandonan esa actividade na zona na que empezan a botar a basura, o lixo, o utilizan como vertedeiro, interesante a presencia do modo de contención. E, bueno, aquí atopamos, bueno, yo non sei cantas pezas foron aquí, non sei se tes os datos, Rafa, non, pero bueno, un montón, e había un abano cronolóxico entre o século IV a.C. e o cambio de era.
E, bueno, esta é a modo de conclusión, esta Marisa de sonar esta foto, non? Era para amosar o difícil que foi traballar neste sitio. Foi un dos sitios máis duros nos que traballei eu. Era chegar coas pernas doloridas, os dedos, de estar, claro, estabas todo o rato así, contra as botas. Bueno, Marisa o sabe, Rafa tamén, Elena menos, pero foi durísimo, temas para evacuar as terras, atopamos moitas pedras grandes no medio, para sacalas, bueno, eso, durísimo, pero bueno, a verdade é que mereceu a pena. Agora vai Rafa coa cultura material. Xa vedes aí, 65.000 pezas saíron nesta excavación entre as sondaxes e a intervención en área. Vamos a ver os cromos. Robert, Elena puxo as follas, Robert as viñetas e agora nos poñemos os cromos en todo este, non? Vamos a ver todos estes materiais. O ano 2003 é moi heavy, igual son ata pretencioso decirlo así, pero o ano 2003 foi un pepinazo para a protohistoria do noroeste, porque se levaron a cabo dúas intervencións arqueolóxicas levadas a cabo pola mesma institución, polo CSIC neste caso, que contribuíron moito a mudar o que sabíamos da idade do ferro do noroeste, non? Unha foi a dos Castros de Neixón, que dirixiu o noso compañero Xurxallán, e outra foi esta de Monte Alegre. Igual me tirades algo a cabeza se digo que a destrucción de Monte Alegre foi unha bendita destrucción, pero sí o foi dende o punto de vista científico, porque nos aportou moitísimos datos que contribuíron a comezar a mudar o que se sabía da idade do ferro do noroeste, non? Sobre todo a empezar a rachar cousas que agora xa damos por rachados, ainda hai xente que non? Pero nós xa podemos empezar a dicir que gracias aos materiais que aparecen en Monte Alegre ou que apareceron nos Castros de Neixón ou outras tantas excavacións que viñeron despois e que foron antes pero que non se coñecían, o noroeste non é un noroeste alonxado e aillado, este fisterno que vivimos non é tal, está metido no mundo, vamos a por entre aspas, civilizado da antigüidade, non? E vamos a ver a través dos diferentes elementos que nos saíron. A maiores, excavar un vertedoiro, un cuncheiro, porque ao fin e ao cabo non é máis que lixo, é unha acumulación de lixo durante moitos anos, pode parecer tamén unha medio porcallada, pero para os arqueólogos é o mellor que nos pode pasar. Meternos entre o lixo, entre a basura da xente fai 2000 anos é unha bendición do Señor, é outra auténtica maravilla, porque podemos falar de cousas como as que contou Robert, de actividades da vida cotidiana, a caza, a gandeiría, a pesca, a agricultura, toda unha serie de elementos que se complementan pois con os materiais que vamos a ver. O que tedes aquí na diapo é un molde dun hacha de cubo que normalmente se engloban na idade do bronce, estamos falando do século IX, século X antes de Cristo, pero que estamos vendo que esas pezas que se daban, por suposto que eran moi antiguas, perviven no tempo, non? Digamos que é unha especie de reliquia de pervivencia no tempo, en este caso, neste molde que é auténticamente espectacular, pois vemos que é unha peza que aparece en contextos, pois como decía Robert, que nos levan un século, a pesar de que hai pezas que van máis atrás, pero que nos levan un século IV antes de Cristo ata un século I máis ou menos despois de Cristo, a pesar de que o tesourillo contra outras cousas, non? A cerámica indígena, nós facemos así as divisións según a clasificación que fai outro compañeiro e amigo noso, Alfredo González Ruibal, das diferentes etapas da idade do ferro. Vámonos a limitar, non vou a empezar a ferro 1, ferro 2, ferro, porque é un coñazo e non estamos aquí para dar o coñazo. Tamén, como dixo Robert, cando me querades interrumpir, non dudedes en facelo, por eso de cambiar un pouco a opinión, non? Pero a cerámica indígena é super importante.
É super importante porque nos dá moita información respecto á vida cotiá destes habitantes, neste caso do Castro de Montalegre, no seu día a día. Vemos pois que hai elementos de cociña, onde temos clara indicación polos restos de feluxe que aparecen nas paredes exteriores destas cerámicas, pero tamén aparecen elementos de almacenaxe, sobre todo almacenaxe de gran, ou o que os arqueólogos chamamos elementos rituais. Cando non temos nin idea de para que vale algo, sempre lle poñemos o tema ritual, porque pai perfecto. Como non se pode explicar, é algo ritual, pois xa está. Nesta diapo o que temos, o que está estas pezas de aquí, digamos que serían as máis antigas, non son as pezas máis antigas que se documentaron en Montalegre. En Montalegre temos pezas xa do ferro I, do século VIII antes de Cristo, pero digamos que estas son espectaculares. Unha esta a da baixo, que é unha ola toralla, se chama así porque a primeira vez que se individualiza pois é no castro da illa de Toralla, e como vedes é moi tosca, non ten un acabado superficial así moi currado ni nada polo estilo, é obviamente un elemento de cociña. E a da arriba pois tamén posiblemente sexa outro elemento de cociña, a pesar de que xa ten unha decoración e ten un acabado máis traballadiño e demais, pero posiblemente sean dous elementos de cociña. Non quere dicir que neste século estas dúas pezas serían entre o século IV a.C. e século II a.C. Non quere dicir que o único que fixeran neste intres é cociñar ou almacenar. Non, teñen hai unha narrativa dentro dos cacharros cerámicos que nos conta moitísimas cousas. Unha das cousas que nos conta é pois os contactos que hai entre os diferentes castros dentro deste noroeste. Xa non falo do comercio co mundo exterior, pero sí dentro do comercio interno, non? Porque aquí en Montalegre, nesta excavación que dirixiu Robert, aparecen cerámicas que proceden do norte da provincia de A Coruña, en concreto do entorno do Castro de Borneiro, que está en Cabana de Bergantiños, o sea que na Costa da Morte. Dende a Costa da Morte hai comercio con Montalegre, ou elementos de Castromao. Castromao é un castro que está en Celanova. Pois aquí en Montalegre, digamos que a través destes materiales cerámicos indígenas, ainda que son un pouco heavy isto do indigenismo, pero sí, vamos a chamarlles cerámicas indígenas, pois podemos empezar a establecer vínculos entre xacementos e empezar a darlle forma a Montalegre como elemento de redistribución e de recepción de materiales dentro do comercio local, non? Dentro do comercio local que se leva a cabo dentro do ferro. E os recipientes tipo Vigo que tedes aí na diapo son estes elementos que digo eu que son rituais, que son pezas super traballadas, que están moi decoradas e que é complicado facer unha... O sea, poder dicir a ciencia certa a que se adicaban estes tipos de cacharros. Seguramente estén adicados ao almacenaxe e posiblemente ao almacenaxe de algún tipo de cereal, pero como están tan traballados e teñen unha decoración tan barroca e demais, pois normalmente lle atribuímos ese carácter simbólico ou ritual que cada vez estamos vendo que non é tal, sobre todo porque son elementos que aparecen para este momento da ida do ferro, do século II a.C., século I a.C., aparecen en todos os castros das Rías Baixas, o sea que é algo moi habitual, non é tan ritual como podemos dicir. O gran pepinazo a nivel material de Montalegre son os materiais de importación, sobre todo os materiais que teñen que ver co mundo púnico. O que dicía antes, pensábamos ata que se escava os castros de Neixón ou este de Montalegre, a pesares de que no ano, volvo a falar de Losada Diez, como fixeron Elena e Robert antes, Losada Diez no ano 21 xa fala das cerámicas de importación mediterráneas que se documentan no Castro de Montalegre, pero aquí no noroeste parece que tiñamos algún tipo de complexo, porque o tomaron por tolo. Esa publicación non se tivo en conta ata que no ano 91 Juan Naveiro López saca a súa tese sobre o comercio antigo no noreste peninsular e xa empeza a falar do mundo púnico. Nembargantes, parece que estes tipos púnicos chegaban aquí, tiraban as súas cerámicas e marchaban. O único que levaban eran metales. Pois agora estamos vendo que non é tan así, non polo volume de material. A partir dos materiales púnicos podemos empezar a falar xa de etapas de comercio co mundo, vamos a falar, civilizado, que non era tal, porque non éramos tan civilizados como eles.
bueno, nos non, os nosos antergos, podemos falar de diferentes oleadas dentro deste comercio. Hai unha gran oleada ao século V, IV antes de Cristo, que digamos que no momento que dende Cartago se fan as grandes expedicións polo Atlántico para arriba e Atlántico para baixo. Parece polas fontes clásicas hai dous xerais cartagineses, Janón e Milcón, que son mandados dende Cartago, que era a mal chamada grande colonia fenicia no Mediterráneo occidental. Digo mal chamada porque a gran colonia era Gadir, e a nos Gadir, en este caso, con noroeste, vennos de maravilla. Pero dende Cartago hai dous xerais que van a explorar o Atlántico para arriba e para baixo buscando toda unha serie de recursos, porque xa están os gregos presionando, xa están os romanos empezando a sacar a cabeza, e os cartagineses din, hai que buscarse outros mercados porque senón quedamos a dúas velas. E a partir dese momento ábrese unha vía de conexión entre o Mediterráneo occidental, entre o norte de África ou incluso ao sur da Península Ibérica, especialmente ese círculo de Gadir, a zona do Estreito de Gibraltar, con este noroeste. Así chegan ánforas como esa que temos aí, unha ánfora Mañá C2B. Esa é unha clasificación que fixemos no 2005, agora xa teríamos que chamarlle de outro xeito. É unha ánfora T74333, unha fricada arqueológica onde as haya. É unha ánfora para traer salgados, basicamente. O que traen é toda unha serie de elementos que aquí non os temos, ou que aquí non os tiñamos. Os salgados, o viño, as aceitunas, cousas así, que aparentemente aquí non as había. A maiores destas primeiros elementos que chegan, digamos que esta primeira oleada chega pois eso, con ánforas, con doas de pasta vitrea, que despois veremos algunha fotografía feitas no Mediterráneo oriental, na zona, especialmente na zona de Grecia ou das illas gregas. Chegan as primeiras cousas, algunha cerámica pequeniña tamén de carácter, eso sí, carácter simbólico, que podía traer algún tipo de aceite esencial e cousas así, e a partir de aí xa estamos en contacto directo. Estes tipos chegan aquí día sí, día tamén. Posiblemente, e nos o planteamos para Montealegre, hai establecimentos de individuos do Mediterráneo que se quedan a vivir aquí, non digamos eternamente, pero sí parece que de xeito máis ou menos constante e continuo, porque atopamos as súas cerámicas comuns, como esas xerras que temos aí, eses anaquiños de xerras. Eu falo de pezas completas, pero que vos estades vendo nas diapos, pois son eso, anaquiños que faz basicamente o que nos atopamos, estes 65.000 anaquiños. E todo eso, o que dicía, contribúe a meter este noroeste no mundo mediterráneo, que era o mundo máis desenvolto. E tamén contribúe a darnos a idea de que non estábamos, de que estes castrexos non eran uns tolos que andaban tapados con peles tirando pedras uns aos outros, que andaban, o sea, esta cultura castrexa, ou mal chamada cultura castrexa, estaba ao nivel da Celtiberia ou de Iberia. O sea, eran sociedades perfectamente desenvoltas, xerárquicamente establecidas e demais. O sea, unha sociedade para a idade do ferro desenvolta, non tan simple e sinxela como se pensaba ata o momento. Falamos do mundo púnico, pero coa chegada dos románs que veñen detrás dos púnicos a partir da derrota de Aníbal na Segunda Guerra Púnica. A partir do século II a.C., Roma empeza a entrar en acción. Ata aquí, digamos que ata o século II a.C., nos comerciábamos directamente co mundo do Mediterráneo, de Gadir e de Cartago, elementos púnicos, cartaxineses puros e duros, e a partir do século II a.C., século I a.C., os romanos empezan a entrar pouco a pouco. Primeiro a través dos comerciantes gaditanos, que eran uns cambiachaquetas, e a partir do que se chama o foe dos gaditanos, cando Cartago, cando os púnicos, cando Aníbal sucumbe ante Roma, firman un pacto de non agresión. Digamos que eles se integran dentro de Roma, pero poden seguir comerciando como lles dá gana, sen pagar absolutamente nada. Esos romanos ao final os mosquea e danlles caña e os integran dentro do que sería o Estado romano con todo o que conleva, non? A partir dese intre empiezan a chegar materiais de outro tipo, sobre todo mayoritariamente as ánforas. O que vemos aí, sobre todo na fotografía de abaixo, onde están esas tres bocas de ánfora, son tres bocas de ánfora, vou a volver a poñer o punto friki, Halter 70,
que é unha ánfora fabricada na actual Andalucía, na Bética, entre o século I antes de Cristo e o século I despois de Cristo. Nós dicimos que é un envase polifuncional, pero porque poden traer de todo dentro desas ánforas, pero maioritariamente o que traen é viño de moi mala calidade. Alfredo González Ruibal, do que xa falaba antes, di que o que fan os romanos cos galaicos é un pouco o que fixeron os ingleses e os franceses cos indios de Norteamérica, conquistalos por alcoholismo puro e duro. Pode que algo deso haya pola cantidade, polo volumen de material anfórico deste tipo de ánfora de Jan de 70 que aparece nos castros, polo menos nos castros da costa, non? Nos castros da costa galega, xa non só das Rías Baixas. E neste castro de Montalegre pois non íbamos a ser diferentes, pasa outro tanto do mesmo. E a cerámica común itálica que temos ao lado é un morteiro, unha xerra e unha cunca, que por certo o morteiro tamén hai que recatalogalo porque non é común itálica, senón que é bética tamén, de Andalucía, pero que nos dan tamén datos. Nos fala de que están cambiando as costumbres. O que aparece un morteiro, que apareza un morteiro para facer algún tipo de alimentación, é algo novo. Eles, os galaicos, non machacaban os alimentos. Pois coa chegada de Roma empezan a facer outro tipo de alimentos que veñen por esa chegada masiva dese estado, vamos a falar de chamarlle ese estado totalitario, non? Que chega aquí ao noroeste, que ao final non é pa tanto, pero bueno. A xerra que temos aí é unha xerra para servir viño, o sea que estes materiales falanos dun cambio de costumes, dun cambio de usos culinarios e demais. Estes materiales estános a falar de eso, de comercio, de costume, de alimentación e de moitas outras cousas, non? Os elementos de pedra, pois, contribúen tamén a seguir coñecendo un pouco como é a vida cotiá destes habitantes do Castro de Montalegre e de tontos outros castros que temos, non? O gran morteiro do que falaba Robert, que está aí, que xa o vimos antes nas fotografías, e despois unha cantidade de muiños, pero espectacular. Xa vedes aí todos os elementos de moenda que temos, inclusive o morteiro, non? Pero muiños naviformes, teñen forma de barco, muiños circulares, que tamén se pensaba, o muiño circular é o mal chamado muiño romano. Chega coa chegada dos romanos, non? É un elemento que chega no século IV a.C. con estes elementos púnicos dos que falaba antes, non? E aparecen eso, un mogollón de elementos vinculados coa moenda. Elementos pulimentados, que tamén parece que a pedra pulimentada dase no neolítico, despois, por arte de Birle-Birloque, desaparece, non se volven a facer elementos pulimentados. Pois sí, durante a idade do cobre, na idade do ferro, en época romana, incluso en época moderna e incluso hoxe en día temos pedras de afiar, co cual seguimos traballando con estes materiales pulimentados. Aparecen afiadores, alisadores para traballo de cerámica especialmente, percutores tanto para poder traballar a pedra como para os osos, en fin. As poutadas que víamos antes na diapo anterior, todos estes elementos de pesca e demais, toda unha serie de elementos que nos falan desta vida cotiá, dos usos e do traballo que fan estes galaicos do Castro de Montalegre. O molde do machado que temos aí, os machados e aixolas que apareceron durante a excavación, todos estes elementos de pedra pulimentada. Pero ese dibuixo é unha reconstrucción que fixo o dibuixante do laboratorio da peza que saería do molde. Que de moaña o dibuixante. Cuña publicitaria. Ademais de cerámica local, cerámica de fora, de pedra, a pedra parece que casi toda aquí, aparecen os elementos metálicos. Como decía Robert, o bo de excavar un cuncheiro que salen as pezas pa usar. O primeiro, contaba Robert a anécdota de cando Vicky meteu a primeira fechada e saiu unha moeda de Augusto e de Celsa, en torno ao século, no cambio de era, anda en torno ao ano 4 despois de Cristo. Cerca de Évora, non? De Évora, sí. Esa foi a primeira. A segunda, lembrome tamén perfectamente, estábamos metidos no cuncheiro, outra vez Xurxo Allán e máis eu, non excavábamos. Había tantas conchas que non podías meter nin o paletín nin o sacho, co cual escapamos coas mans. Xa había un momento que era en plan tirar as conchas por riba porque isto é de coña.
nunha destas de tirar as punchas para arriba, caeu diante nosa unha fíbula de omega que estaba para usar. O alfiler dese broche pinchaba todavía, estaba nun estado de conservación excelente. Sí, é la siguiente. Excelente. O que vemos aquí é unha Cus crinalis, que é unha esta de aquí, un alfinete po cabelo, é unha peza eminentemente romana, e as outras dúas dudábamos no seu momento, penso que as catalogamos como tamén a Cus crinalis. Agora sabemos que son agullas de cabeza enrollada, que é algo moito máis sinxelo, porque a simple vista xa se ve que unha agulla de cabeza enrollada que dan unha cronoloxía moito máis antiga do que pensábamos. Lévanos xa ao século VI, século VIII antes de Cristo. É unha perversión, aínda que perduran ata a época romana, non? Pero son elementos máis antiguos. Pulseiras, temos estas dúas, os restos dun brazal. Esta outra pulseira con estes colgantes que tamén íbanos, a verdad que por momentos, claro, era moito volume de material e moitas horas vendo material. E había veces que te deixabas levar pola imaginación, estábamos co pleno boom púnico e demais. En estas, hai outra peza que penso que está na seguinte diapo. Nestes elementos triangulares víamos unha representación simbólica de Tanit, que é a deusa magna do panteón púnico. Non ten nada que ver co mundo púnico. Esta é unha peza de fabricación local, de fabricación indígena, e atrévome a dicir que hai dous centros de produción posibles. O propio Montalegre, e outro, un castro que escavei eu, que é o castro de Besomaño en Ribadumia, porque temos unha peza idéntica, exactamente igual, as mesmas dimensións. A única diferencia é que a peza de Ribadumia ten outros elementos no medio dos triangulares, pero son as pezas triangulares idénticas. Os eslabóns da cadea exactamente idénticos, co cual ou se fai en Montalegre ou se fai en Besomaño. En calquera dos dous casos volvemos a falar deste comercio interno entre poboados, non? Despois eso, toda unha serie de as pulseiras Pandora que están tan de moda. Pois aquí temos un avalorio dunha posible pulseira Pandora da idade do ferro. É unha serie de chapiñas super decoradas, o que se chama un colgante atrompetado, que é este de aquí, ou este en forma de amorcille, que dá unha cronoloxía tamén que nos leva ao ferro 1 a este século VIII antes de Cristo, pero con pervivencias ata o século IV, segundo incluso, antes de Cristo. E despois todas as doas de pasta vitria, as doas de pasta vitria das que falaba antes, que chegan, estas oculadas chegan do Mediterráneo Oriental, da zona seguramente do sur de Grecia ou das illas gregas. Incluso as non oculadas, as azules e demais, pero bueno, esas teñen unha amplia pervivencia tamén. Comezan a partir do século V antes de Cristo e perduran ata o século V despois de Cristo. Non é o caso, estas son antiguas, pero tamén outro elemento moi chulo son as doas con pó douro dentro. Dúas. Pois dúas. Aparecen dúas contas de pasta vitria con pó douro dentro. Esas nos dan unhas cronoloxías casi seguras del século IV, segundo antes de Cristo. máis elementos de bronce como son agullas para coser roupa e agullas para remendar redes. Víamos as poutadas das redes, pois moitas destas agullas que aparecen en Montalegre, en outros castros costeiros, son agullas para remendar redes. Cravos de ferro, tamén un número bastante importante. E despois, outro elemento moi chamativo é o de que os galaicos non eran violentos e non tiñan armas. Pois en Montalegre aparecen esas armas. E o de que non eran violentos tamén vou a dicir que non é verdad, porque na documentación clásica, cando, e volvo outra vez ás guerras púnicas, cando Aníbal colle os seus elefantes e os seus homes e comeza dende a actual Cartagena, dende Carhadash, comeza o seu itinerario para invadir a Península Itálica, leva dentro das súas tropas, leva sondeiros baleáricos, as tropas de Cartago, fulano, mengano, os íberos que eran la leche,
E polo medio van mercenarios galaicos, que son os que van repartindo estopa, digamos. Son os que abren a pelea, son os galaicos cos honderos baleáricos. Co cual, pacíficos vai ser que non. Desarmados, pois tampouco estaban esos. Temos varios elementos armamentísticos, como poden ser puñais afalcatados, un puñal. A verdad que esta peza, cando saiu ao principio quedábamos parvos, porque costounos dar co que era esta peza, porque eran toda unha serie de elementos de bronce, de disquiños de bronce todos xuntos, e despois o arranque, agora sabemos que o arranque dunha folla de ferro. Estas son as reconstruccións das pezas feitas por Anxo, non? Un puñal de antenas que está. Esta é o remate da vaina do puñal de antenas, esta é unha das antenas, unha punta de flecha, un machado de ferro e demais. Aí están as reconstruccións de como serían estas puntas enmangadas, ou o puñal de antenas coa súa vaina, co remate da vaina e demais. Como decía Robert, os elementos, el identificou as zonas polos materiales, en algún caso, a funcionalidade destas zonas. E os elementos para facer tecido, sobre todo os que nos cantan son as fusayolas, que son todos estes disquiños que temos aquí, feitos en material cerámico e en oso. Moitas decoradas, outras sen decorar, moitas aproveitando elementos cerámicos xa en desuso, non? Ben fosen ánforas, ben fosen outro tipo de cacharros cerámicos que podían ser indígenas ou non. E despois as moedas. A maiores do tesouriño, pois apareceu unha. Nada máis. Tesouriño. Non sei, un feixe. Para o que é un castro, un bo feixe de moedas. O caso do tesouriño, cunha cronoloxía super ampla, outra vez, entre o século I, cambio de era, ata o século III ou IV, dende Augusto, non me lembro se hai algunha republicana polo medio, penso que sí, pero vamos, basicamente dende Augusto ata a familia dos Constantinos. É algo normal. En tempos de crise a xente agocha os cartos, agocha o diñeiro. En este caso, neste tesouriño de Montalegre pasa outro tanto do mesmo. Non quere dicir que teñamos un momento de ocupación dese intre, igual estaba todo abandonado e o que sube un paisano que vive en Meira ou no propio do Maio ou borde do mar e sube correndo para arriba para esconder toda esta trancallada, todas estas chapiñas que tiña na casa. É algo que se repite tamén en varios castros do noroeste, non? E despois as fíbulas. É un muestrario, é como entrar na biblioteca das fíbulas do noroeste, porque temos todas as tipoloxías, menos a máis antigua, que a tipo Huelva, que sería un século IX, X antes de Cristo. O resto de fíbulas destes alfinetes de bronce os temos todos cunha cronoloxía amplísima, dende o século VI antes de Cristo, que sería Golfo de León, ata o cambio de era, e incluso perviven no tempo, non? Pero as anulares, esta segunda aquí, esta en omega, esta grande, a que decía eu que pinchaba, que a agulla pinchaba cando saiu. Pero dende fíbulas anulares tanto de interrumpido como do omega, a transmontana, a tipo latén, que foi das primeiras que apareceu aquí no noroeste, que agora xa temos en outros xacementos moitas máis identificadas, a tipo sabroso en dúas evolucións. Bueno, unha botada por fora de fíbulas que contribúe primeiro, a volver a falar desta vida cotiá e despois a empezar a meter, a poñer datas para cada un dos momentos ou cada unha destas capas que vamos excavando, pois estes elementos válenos para datar. Con todo isto que decía, non estamos Montalegre o noroeste non está alonxado, parecía que estaba alonxado. Estos son os asentamentos púnicos púnicos e cartaxineses que hai no Mediterráneo occidental entre o século V e século I antes de Cristo. E o noroeste non se tiña portal ata o ano 2003 seguintes, onde revisando materiales, facendo excavacións e demais, vemos que sí, que todo este mundo púnico sube pola fachada atlántica, sube e baixa, porque chega ata Camerún. Hai púnicos en Camerún, nestas cronoloxías do século IV, século II antes de Cristo. Pois polo menos ata Rías Baixas hai púnicos tamén, e con asentamento, o sea, non é xente que colle, chega, comercia e pira, non.
aí ao outro lado da ría temos un santuario púnico en Toralla, na illa de Toralla. E no Museo do Mar, outro tanto, están os tipos que ainda se poden visitar no século IV antes de Cristo. O sea que, si ti montas un santuario é que te quedas, polo menos te quedas unha tempada longa. E aquí en Monte Alegre hai elementos que proceden de todos estes sitios púnicos, dende Cartago a Cerdeña, ao sur da Península Ibérica, incluso eso, o norte de África, tanto na zona de Túnez como na zona de Marrocos. Aquí temos eso, o percorrido que fan os materiales púnicos. Como poderían comerciar Monte Alegre? Podería ser un barco que chega abaixo, os primeiros contactos podería ser un barco que chega xusto aos pés do castro, e os galaicos baixarían ata a costa e os púnicos baixarían do barco para facer o intercambio de materiais. Todo isto, aí vemos de onde proceden todos os materiais, como vai evolucionando. Os primeiros son os do mapa de arriba en azul, a partir do século IV antes de Cristo son os que están aí en vermello, e despois noutro mapa o que vemos é toda a distribución de materiais púnicos que se empezan a documentar dende que Monte Alegre sae a luz e nos fai abrir os ollos e nos dá moitos indicios para poder seguir investigando nesa dirección, non? Empezamos a ver que en toda a costa norte de Portugal e sobre todo as Rías Baixas hai unha cantidade de material mediterráneo do século IV antes de Cristo ao século I antes de Cristo que podemos dicir que a palabra que máis me gusta é brutal. E aquí xa ixo outra vez a Robert para que dé o último rejonazo con as conclusións. Bueno, nada, como vos decía antes, durante a excavación sempre se recollen moitas mostras, vamos puntualmente, se saben carbón, collemos habitualmente, dentro de todas as mostras que tiñamos, unha persoa especialista da Universidade de Santiago fixo unha identificación de especies, non? Das que había. Isto é un exemplo de alguna, aparece carballo, loureiro e abeleira. Alguna desta, por exemplo, estaba unha peciña estaba dentro da conteira dunha peza de bronce que se ponía nos lados das frechas, pois estaba dentro. Xa vedes o uso que ten cada unha combustible, madeira, carpintería, claro, tens que tener en conta que a madeira estaban todo o día con ela para as cabanas, para todo. Así a modo de conclusión, destacábamos tres cousas que, era a configuración topográfica do xacemento, non? O curioso de Monte Alegre, o que decíamos antes, non é un xacemento típico castro que se pode ver como moi ovalado, moi circular, ten unha configuración moi estreita e alongada, non? Con moito desnivel. Entón, non ten tanta superficie habitable sin que requira un esforzo, un traballo engadido, que era o de construir estas terrazas. Entón, é un pouco que queremos representar con esta sección, que é a sección da excavación, o sea, isto, en realidad, o castro vivía así, cara ao mar, non? Pero, si vedes, na topografía van ocupando así estos pequenos relanzos que teñen, pero son artificiais, os van construindo eles, van acondicionando diferentes espazos para poder construir, pola forma que ten o monte, non? Isto que nos fai pensar, sin lugar a dúbidas, é que esta configuración esplanada chegaba ao mar, eso seguro. O sea que, ademais da propia afección da obra do corredor, evidentemente a estrada afectou-no, se non recordo mal, hai unha solineira debaixo, unha canteira, o sea, todo suma. Pero aparecían na area, materiais do xacemento, ao longo dos anos, pero é precisamente por eso, non é a mellor un castro que podades coñecer, ou Viladonga ou algo que é un recinto máis así, está total, non, isto é todo en escalóns, non? E o que sí que hai é indicios dunha ocupación moi prolongada, porque temos, aínda que non temos estruturas asociadas aos materiais máis antigos, hai materiais do século VIII. Se hai materiais do século VIII é porque vivía sempre no século VIII. E hai materiais ata o século IV despois, aínda que
Estos materiais os datamos, como decía Rafa, polo tesoriño, o que decía ele. Non ten por que ser que houvese xente vivindo nese século, sino que ao mellor era alguén que agochou as moedas por temor e non vivía, onde estaba abandonado. Pero bueno, ata o século II, quero recordar, sin dúbida estaba ocupado. O sea que, bueno, o abano cronolóxico é amplísimo. Bueno, outra cosa tamén é importante ou interesante destacar é a orientación que tiña cara ao mar, non? Está metido contra o mar. Pero, de todos os xeitos, a posición que ten lle permite perfectamente ter un control do val onde terían as terras de cultivo, os modos de vida, o que lle facilitaría os modos de vida, e do monte, ten un acceso nada, sair pola cara norte do Castro, se está no monte, aí onde o teñen a madeira, poden levar o gando, o sea que é unha posición con moita intención, non collen un sitio ao azar, non? E, finalmente, un pouco do que falaba Rafa, a presenza destos materiais do mundo púnico, do mundo mediterráneo, do norte de África, parecen que falan como, bueno, un compañeiro noso fala da paisaxe púnica da ría de Vigo, e parece que, bueno, Montalegre está perfectamente integrado dentro desta paisaxe, co que falaba Rafa antes, a presencia destos materiais, cerámica común, a presencia en Punta do Muiño ou en Toralla destos altares púnicos, parece cada vez máis evidente que xente destas zonas mediterráneas de Cartago estaban asentadas dunha maneira mellor temporal ao longo do ano, pero que vivían aquí ao mellor precisamente por temas deste de control do comercio ou de xestión deste comercio, non? E, bueno, nada, e isto era, como a modo de conclusión, son 3 publicacións que sacamos en relación ao xacemento do monográfico que sacáramos con todos os outros. Éramos, non sei se 14 ou 15 persoas que colaboramos, buscamos a xente especialista en cada unha dos temas, os que estudian antropoloxía, unha experta en numismática, nas fíbulas, bueno, é unha obra bastante coral. Despois, bueno, este foi un artículo de que? De Archivo Español de Arqueología, que era unha publicación xa con un xeito máis científico. Esta buscábamos a divulgación, un pouco que falaba Elena antes, non? Que ao rematar os traballos queríamos dar a coñecer a xente de aquí todo o que atopáramos, non? E esta é unha de Rafa Xurxo Alfredo, tamén máis científica. Nada máis, con isto rematamos. Son as 9:10. Breve, porque despois do escoitado creo que xa non queda por decir nada máis deste momento de excavación do ano 2003-2004. E, bueno, a mí me pareceu moi interesante, nos aportaron un montón de coñecementos e a ver o que ocurre nesta segunda excavación que ahora está paralizada, pero que se estivo dando ata aí uns meses. Bueno, eu casi despois de todo isto xa me olvidei un pouco do que iba a decir, e porque eso, me centrei un pouco nas vosas charlas, pero aínda así, bueno, vou a rematar o máis brevemente posible. E, bueno, quero decir hola a todos e todas, pois sí, eu son unha das persoas que excavou, unha das persoas do equipo de excavación do ano 2004 en Montalegre con Roberto. E, bueno, por esta razón lle teño especial cariño, e ademais porque compartí moitos momentos de aprendizaxe con compañeiros e compañeiras de traballo. Bueno, foi unha excavación en área, como se dixo aquí, con carácter de urxencia, por motivo das obras do corredor do Morrazo. E, bueno, neste contexto asistimos a destrucción, que eu quero dicilo, de 31 xacementos da comarca do Morrazo, unha gran parte da súa paisaxe. E, bueno, eu particularmente asistín presenciei a destrucción de 4 xacementos nos que traballei, e, bueno, en algún deles quedei bastante escandalizada,
é o caso de Devesa do Rei, que teño que decir porque é a miña impresión e a miña opinión, e bueno, vin que os organismos competentes non trataban este tema nin con profesionalidade, nin con sensibilidade, ni con nada, ¿no? E así foi que se destruiu, se quebrou en trozos, mil pedazos, mil anacos. Bueno, ahora ni siquiera sei a ubicación exacta, pero bueno, que desapareceu. E bueno, tamén quero decir que nestas datas Montealegre xa era un castro catalogado e que os petroglifos do castro eran ben de interés cultural, BICs, figuras que lle dan especial protección, e aínda así, bueno, para minimizar os daños ou para, como se di, ¿no? Que fose mínimamente afectado, pois se decidiu facer un túnel a costa de eso, de destruir, porque hai que decirlo así, dúas ladeiras do castro este e oeste que desapareceron, e algún dos petroglifos tamén hai que decirlo. E bueno, pois entendemos que o traballo dos arqueólogos é un traballo comprometido co desenvolvemento e o desenrolo de información e dentro dunha base metodolóxica que permita poñer en valor o patrimonio cultural no presente e os coñecementos do pasado remoto e da sociedade do pasado remoto, e tamén contribuye a mellorar a xestión dos problemas que van surdindo por un pouco o desenvolvemento incontrolado, non? Poño así, por exemplo, nestes casos, non? E agora que nos está ocurrindo, me parece bastante grave. Eu sí que estou en contra de que se destruya este castro, e bueno, xa que anteriormente non se pudo salvar, porque o vial non afectou as dúas ladeiras e non se desviou o trazado cara ao norte, pois neste caso me gustaría contribuir simplemente co que podo e con Ana dentro desta plataforma a que sí se poda salvar na medida do posible e o máximo posible. De todos os xeitos, quero dicir tamén que a construción de infraestructuras non é incompatible, é compatible coa conservación do patrimonio. Entón, penso que se poden aunar, emparellar ben. E vou pasar a folla, porque estou un pouco así, guau. Bueno, pois nada, quero dicir tamén que a protección dun castro é un dereito que ten a ciudadanía porque forma parte do noso legado cultural. A cultura dos castros é a primeira organización territorial que se pode rastrexar na conformación do noso territorio. No caso de ter que escoller, podes entender como pregunta que un pobo perda o seu patrimonio cultural para que os turistas, entre outros, nos colman a atascos. Hai que reflexionar sobre os beneficios que trae a ampliación e os estragos que vai provocar a ampliación do desdobramento do corredor, porque se permite a destrucción dun elemento catalogado. E finalmente quero decir que no presente todas e todos somos responsables da preservación do patrimonio cultural. A súa pérdida significaría borrar o noso pasado de identidade, aínda que se poda recoller a través do traballo de arqueoloxía, poda ser museable e demais. E xa, por último, quero decir que todos temos un compromiso adquirido e os arqueólogos quedalle asomarse á verdade e salvemos o castro de Montealegre. Os asistentes, pola paciencia tamén, que non é fácil. Hai moito que condensar tamén, gracias a vos por facer o posible. Hai un exemplar, trouxeron uns exemplares do principio do CSIC,